Éncheme de orgullo e satisfacción presentarvos os cadernos de Nadal de Pido Papas. Un proxecto que comezou cunha sopa de letras que lle imprimín as miñas peques na casa, porque só topaba libros de sopas de letras en castelán. E mira ti, agora xa son 11 os libros impresos por Pido Papas que xa están en máis de 100 librerías de todo Galicia. Son libros cheos de sopas de letras, claro, dibuxos para colorear, enigmas e refráns para resolver, pequenos xogos, hai un poquinho de todo. E o mellor de todo desto é que Tillo das o neno e xa el se entretén só sen ter que dar indicacións, porque son cousas moi intuitivas. Co cal, inda que este mal dicilo, os pais conseguimos 5 minutiños de tranquilidade que nunca veñen mal. Hai 3 libros de sopas de letras, por idades, hai a partir de 9 anos, de 7 a 8 anos, de 4 a 6 anos, todos adaptados ao nivel de dificultade, pois con máis ou menos dificultade os diferentes xogos. Tamén hai para adultos, pero este ano ainda non me deu a virada para facer a versión de Nadal do libro, pero sí que hai unha versión para adultos de Pasatentos. Está, como dicía, en librerías de todo Galicia. Se a túa librería non o ten, pregúntalle que o pida, que vai ser moi fácil conseguilo. E tamén está en Amazon, para os que están lonxe, porque xa me teñen avisado de que hai libros que chegaron a Argentina ou a Alemania. E nada máis, espero que vos gusten, xa sabedes, este Nadal, agasalla en galego.